Como tem vindo a acontecer, ano após ano, a juventude de Baltar puxa dos galões e organiza a Festa Popular. Uma festa que já vai na 9ª edição, onde as tradições, a música, a cultura e a gastronomia marcam forte presença. Este ano, a coroar as festividades, fez-se uma reconhecida homenagem à filha da terra, Olímpia Valência, a primeira ginecologista da Galiza. Foram muitas as pessoas e individualidades que marcaram presença neste dia histórico para Baltar. José António Feijó Alonso, alcaide do Conselho de Baltar, mostrou-se muito grato pelo desenrolar desta festa popular, que contou com a presença de personalidades, ora portuguesas, ora galegas. Sinto moi satisfeito de o desenrolo desta jornada de celebración de homenaxe que comenzou con homenaxe da primeira doutora galega, dona Olímpia Valencia. Sentime arroupado por un montón de autoridades, autoridades portuguesas e españolas, como sempre suele ser habitual, o presidente e vicepresidente da Cámara de Montalegre nos honraron ca súa presencia, tamén a presencia aquí do presidente do Parlamento Galego, do Conselleiro de Sanidade, de varios directores xerales da Xunta de Galicia e de senadores, diputados, alcaldes e concelleiros. A verdade é que é unha satisfacción inmensa de que en un concello como o noso, Baltar, poida estar esta xente, poida levar o nome de Baltar por aí e que poidan ir falando ben de nós e con ganas de volver. Satisfeito como a tarde decorreu, referiu: a celebración do transcurso do día, as competicións diversas, pois ocasionaron que máis de 60 persoas pois tiveran un trofeo das súas competicións. Tamén un ano máis, os amigos portugueses, nosos irmáns, do outro lado da fronteira, competiron e levan os seus merecidos trofeos. Espero que vayan en aumento e que cada ano a relación entre nós sea maior. Perseguimos con esta festa o de sempre, unha convivencia entre todos, a recuperación da nosa cultura, con estes xogos xa perdidos, como a porca, os vintos, a billarda e outros 15 máis que se fan aquí cada ano e que vamos recuperando porque se encontraban, como digo, perdidos. Tamén esta festa pretende animar a xuventude a vida xa e vamos a premiar dentro dun rato, dentro de un pouco, con esas probas de alcoholemia voluntarias e todos os que den 0-0 por non haber consumido alcohol terán o seu merecido premio. Em relação à homenagem prestada a Olímpia Valência, alguns dos convidados presentes realçaram, entre outras qualidades, a coragem que teve para quebrar mitos e tabus existentes na altura. Que foi a primeira médico galega que estudou en Santiago de Compostela, fixo tamén a especialidade de xinecoloxía e era unha conocida galeguista e tamén defensora dos dereitos das mulleres. Esta xinecóloga exerceu a súa profesión en Vigo durante moitos anos e ao final, casi no ano 1960, integrouse na rede pública de asistencia sanitaria como xinecóloga na área sanitaria de Vigo. É unha muller que ten moitos valores, unha galeguista que defendeu a nosa cultura, o noso idioma e o noso sentir como galegos. Por iso eu me sinto moi orgulloso de estar hoxe aquí neste homenaxe tan merecido que se lle rinde a Olímpia Valencia como profesional sanitaria. Estamos aquí neste homenaxe a Olímpia Valencia, que foi unha das primeiras mulleres que fixo medicina en Galicia e que desempeñou unha longa traxectoria como especialista en xinecoloxía. Para nós é un orgullo poder contar con unha muller que loitou para que cambiara e que os profesionais sanitarios foran tamén mulleres, facendo unha magnífica labor de sempre. Foi a primeira muller doutora en medicina na Galiza. Nun tempo en que as mulleres non tiñan nada fácil poder acceder a estudos superiores e moito menos a estudos científicos, estudos que tiveran que ver aínda máis coa anatomía humana e co corpo humano. Olímpia Valencia foi unha muller moito valente, moi boa estudiante, ten un expediente académico excelente e
tivo que esforzarse moito para poder exercer a medicina tal e como ela quis facer. Na Universidade de Santiago, seus estudos foron coas máximas puntuacións. Logo exerceu a xinecoloxía, a medicina das mulleres, o cual fixo aínda máis útil o seu papel como doutora en medicina, como galega adiantada aos seus tempos, e que abriu o camiño a que moitas outras, máis tarde, depois, viñesen facendo o mesmo tipo de estudos e promovendo que a muller ocupase cada vez un lugar máis igual aos homens na nosa sociedade. Para o presidente do Parlamento da Junta Galega, saúda este tipo de iniciativas, onde as tradições, a cultura e a identidade galega marcam forte presença. A festa, o que é, as nossas raízes, as nossas costumes, em Baltar sempre se faz uma festa onde se integra toda a juventude, toda a gente maior, e convive-se em harmonia com aqueles jogos típicos de faz muitos anos, que nós seguimos conservando porque entendemos que isso forma parte da nossa cultura. Há uma alta participação, há um alto hermanamento com o nosso país vizinho, que é Portugal, que participa também muito destas festas, e é uma grande jornada de convivência onde todos nos atopamos muito bem. É muito ledor de estar aqui nesta região participando destas festas. Muitos foram os visitantes onde a opinião é semelhante. A boa disposição, a música, o ambiente saudável num espaço de lazer fantástico fazem as delícias de quem marcou presença. Esta é a segunda vez que tenho a oportunidade de cá vir à festa do Larouco Fest. E é uma festa que aprecio muito, tem boa música, um bom ambiente, música é folk, pronto, é um festival que acho que vale a pena conhecer, aqui muito pertinho de nós, do Barroso, aqui a 20 minutos de Montalegre, vale a pena vir até cá, ouvir boa música, bom ambiente e conviver aqui com o pessoal dos nossos irmãos galegos. Bem, ici c'est très agréable, il y a beaucoup de monde, il y a de l'ambiance, la musique est vraiment très sympa. On y mange bien, donc c'est une bonne fête. Je recommande vivement pour les personnes qui veulent y venir, c'est sympa. Muito bonita, foi muito divertido. Gostei muito dos jogos tradicionais, já nem me recordava. Foi engraçado, principalmente a corda de ir à água, a puxar a corda a ver quem é que vai à água, o ping-pong, tudo. E acho que agora à noite vai haver música. É uma festa impressionante e acho que vai ter uma música boa agora à noite, para a gente estar aqui todos a curtir. Para os participantes e premiados de algumas modalidades em que participaram, foi uma tarde memorável, onde o ganhar é importante, mas o mais importante é, sem dúvida, a participação e o convívio saudável que por aqui se faz já há 9 anos. Estive bem, mas éramos 24 parelhas. E, bueno, a final foi bastante disputada, pero, bueno, contentos. A final conseguimos a Copa e, bueno, agora imos ver. Vamos ver o que fazemos o resto do dia. Participamos durante bastantes anos, pero bueno, já ganamos 2 vezes. Este ano foi a segunda vez que ganamos. Carreira de saco. Primeira vez. Me chamo Álvaro Jorge e foi a primeira vez que he ganado o RA adulto. E foi de pura potra. É a minha primeira fiesta em Baltar. La metí de pura potra porque fue, rebotó y se metió dentro. Estoy contento. En el próximo año puede ser que vuelva, no sé. O Alcaide agradeceu a todos que quiseram estar presentes nesta festa, que é já uma referência bem vincada na raia galega. Uma palavra em especial para a juventude, que é o presente, com a garantia que será também o futuro. Quero agradecer a todos os que fixeron posible esta celebración, especialmente a todos os novos deste concello que se implican e nos axudan cada ano na realización, na celebración. Sin eles sería imposible. O valor máis grande que ten o concello de Baltar son os nosos novos, son o futuro e xa son o presente. Agora é unha satisfacción para min que tamén as persoas maiores e os que participan tamén en esta merenda cea
sexan tantos que se nos fagan as instalacións reducidas. Agradecer a todos, a portugueses, españoles, a súa presencia e confiar que nos sigan vindo, que sigan estando con nós para axudarnos a facer esta celebración un ano máis, que será o próximo. Festa popular em Baltar, com o cunho da juventude, onde as tradições, a música, a cultura e a gastronomia marcaram forte presença. Uma festa que já vai na 9ª edição. Este ano, a coroar as festividades, fez-se uma reconhecida homenagem à filha da terra, Olímpia Valência, a primeira ginecologista da Galiza. Fica o convite para a 10ª edição de 2018, com a promessa de que será mais um dia memorável para todos os que marcarem presença. Que subimos os carballos, ai, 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 axudaime, vamos alá. Que subimos os carballos, ai, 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 pero meterlle a man, imita xente que a mete, vos tamén podedes, vamos alá. Que subimos os carballos, ai, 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 se ti queres que cho conte, vos berrades, isto foi que aconteceu, se ti queres que cho conte, se ti queres que cho conte, isto foi que aconteceu.